A reunión extraordinaria da Comisión de Economía non despexou ningunha das dúbidas do Partido Popular. Tralo encontro, a formación acusaba o Executivo de falta de transparencia nas xestións da misión comercial que se desplazará ata México no mes de agosto. Creo que esta negación a dar el nombre de empresas pudiera esconder una relación de clientelismo entre el BNG y algunas de las empresas con las que he hablado que no lo podemos saber. Esto también demuestra que el BNG prioriza el marketing a la gestión. O presidente da Comisión, o popular Rafael Domínguez, criticou tamén que non se aporten datos concretos das empresas que viaxarán, dos criterios de selección ou da axenda. Por iso acusou a Anabel Gulías de falta de experiencia. Esta concejala ha demostrado una absoluta inexperiencia, lo digo de verdad. No le veo maldad, pero sí que le veo absoluta inexperiencia. Y todos podemos ser y pecar de inexperientes en la vida y podemos equivocarnos. Lo que no podemos es ser opacos, lo que tenemos que ser es transparentes, sobre todo cuando manejamos dinero público y cuando estamos en un cargo público. Pola súa banda, Anabel Gulías defendeu a postura do Executivo. Segundo a edil, non se achegaron máis datos porque as conversas coas empresas aínda non están pechadas. Criticar cando digo que unha misión comercial aberta a todo o mundo, porque non lle estou dicindo con quen estou falando xa. Home, permítame que traballe un pouquiño, que asegure, que peche as mellores condicións e eu non lle vou a facilitar os datos nunha comisión de empresas que o mellor non lle interesa facer público que queren internacionalizar o seu negocio. A intención do Executivo é que sexan 20 empresas as que acompañen a delegación pontevedresa, convidada para presentar o modelo urbano da cidade en México. A día de hoxe, Gulías asegurou que a visita espertou moito interese. Pois estamos moi contentos e moi contentas porque malia todo avanzamos a un ritmo imparable. Todo o mundo ten bastante interese en coñecer o que se vai a facer, os sitios nos que vamos a estar. Estamos falando con moitísimas empresas, incluso hoxe recibimos a primeira da área de Vigo que estaba interesada en coñecer de primeira man como se vai a desenvolver a misión comercial. Gulías tamén anunciou que o Concello recibiu unha invitación da Comisión de Urbanismo do Senado de México para explicar o modelo urbano de Pontevedra, un xesto que para a edil demostra que Pontevedra está no mapa.